Bueno, estábamos na pausa publicidade, eu facía casi unha brincadeira con Breogán Riobó. Todos estes nomes que van aparecendo vencellados a Podemos hai que registralos porque debedes de estar, vaciando, baleirando os bolsos. Non, ao final, bueno, son nomes que van surdindo e nós, de algún xeito, queríamos plantexar neste proxecto participativo que facíamos a través de Decide Galicia, pois as dúas cuestións que creíamos importantes a día de hoxe, non? Que é a capacidade de que as galegas e os galegos que conformamos Podemos Galicia teñamos a capacidade de decisión, que camiñemos nunha organización que sexa moito máis descentralizada do que estaba sendo a día de hoxe, porque sabemos e coñecemos cales son os problemas sistémicos, ademais, dos partidos políticos estatais con Galicia, que acaban ninguneando constantemente. Eu son de Narón, veño de Ferrolterra, e coñezo de primeira man como o Partido Socialista e o Partido Popular impulsan moitas veces propostas a favor do sector naval e logo, cando chegan ao Parlamento do Estado, ao Congreso dos Deputados, os mesmos deputados e deputadas que impulsaron en algún momento esas propostas votan en contra no propio Congreso. Iso creo que non pode pasar con Podemos, temos que aprender dos erros que se foron cometendo no pasado por partidos tradicionais e de algún xeito temos que ir nunha descentralización desa organización e que faga que as galegas e os galegos que conformamos Podemos en Galicia podamos decidir sobre as cuestións que afectan a Galicia, entre outras, pois como concorrer nunhas eleccións autonómicas e cal ten que ser a folla de ruta a seguir a nivel organizativo da organización. Como teria que ter presentado esta noite a Breogán Riobó? Con que cargo? Pois como secretario xeral que sigo sendo. Coido que ademais Rajoy sigue sendo presidente, polo menos en funcións. Pero entón en funcións? Bueno, nós non legitimamos o proceso de elección da Secretaría Xeral. Entendemos que os documentos que se aprobaron conxuntamente na Asamblea de Vista Alegre dictaminan que a Secretaría Xeral e o resto dos órganos do que é a dirección de Podemos en Xeral teñen un período de 3 anos por diante. Por lo tanto, como ben dicía Pablo explicando o acontecido neste pouco máis dun ano, pois a Secretaría Xeral sigue en vigor e, polo tanto, non legitimamos o proceso por esa vía. De feito, e iso tamén ten que ver coas contas do Twitter, ata o día 15, que é cando inicia este proceso, eu non anuncio que vaya, de algún xeito, a intentar revalidar a Secretaría Xeral, porque é despois de que dúas compañeiras teñan amosado a súa vontade de presentarse, cando digo, bueno, pois xa que hai dúas compañeiras que entenden que nos poden pisotear e que poden pisotear os estatutos e poden pisotear as galegas e os galegos de tal xeito que autoritariamente se cese un cargo que democráticamente foi escollido, pois, bueno, ante iso eu tomo este proceso como unha moción de confianza, porque ao final en Podemos a xente a que ten que decidir e, polo tanto, se a xente quere que Breogán Riobó siga sendo secretario xeral, pois estarei para iso. Unha cuestión nada máis, quero decir que esta casa convidou tamén a Carmen Santos e Ángela Rodríguez a estar nesta mesa, rexeitaron ese convite. Breogán, a dirección de Podemos comportouse contigo como casta? Bueno, eu creo que non é unha cuestión de comportarse como casta ou non. Creo que vimos dunha organización, ou estamos construindo unha organización que é moi nova e que ademais quere ser novidosa, quere ser diferente do resto das organizacións. E o que temos que facer é aprender do que fixemos ben e do que fixemos mal. O que fixemos foi construir unha maquinaria electoral tremenda e que deu moi bons resultados, e ninguén pode discutilo, porque pasar a ter incluso alcaldías gobernadas por xente do cambio en xeral, pasar a ter casi 69 deputados e deputadas do cambio no Congreso dos Deputados en Madrid, pois é algo que evidencia que a maquinaria electoral funcionou e moi ben. Agora ben, pasado este primeiro tramo electoral, continuo ademais que houbo, eleccións andaluzas anticipadas, eleccións autonómicas, municipais e xerais, pois despois de todo ese carrusel, o que compre facer é analizar como chegamos ata aquí, que é o que temos que facer para os retos futuros que temos por diante saber afrontalos. Pero os teus problemas parece que comenzaron o día que ti plantexaches que había que analizar que queríades facer a partir de agora. Non, pero eu o que facía de algún xeito era... Pero foi ese día cando empezaron os teus problemas? Non, eu creo que vimos que os problemas en Podemos non os denominaría problemas, senón as diferencias que poida haber, porque somos plurais e diversos, viñan dados xa noutros territorios de feito. Pero ti estás enfadado por todo isto, porque ás veces dá a sensación de que non, estás moi enfadado. Home, lóxicamente, eu enfádome cando a miña organización non está facendo as cousas todo ben que pode facelas, pero enfádome xa personalmente cando eu mesmo non fago todas as cousas como podo facelas, e, polo tanto, ao final é unha cuestión de mellorar continuamente, tanto no persoal como no colectivo como unha organización. Conxuntamente temos que construir a organización, e conxuntamente temos que saber analizar que cuestións fixemos mal para avanzar cara adiante facéndoas ben. E, polo tanto, iso é o que hai que facer agora. Si te das conta, nestes 3 meses dende xaneiro para aquí, eu viña falando de máis democracia interna, de máis participación, de máis descentralización e de máis transparencia. E xusto, estas últimas semanas, tomouse unha decisión o cese do secretario de Organización Estatal e o nomeamento e ratificación de Pablo Echenique. E, casualmente, tanto Pablo Iglesias como Pablo Echenique veñen falando de máis democracia interna, máis participación, máis transparencia. Non sei se se pode despachar o cese do secretario de Organización desta forma así tan rápida, porque efectivamente eles falan deso despois de tomar unha decisión que ten bastante que ver ca vella política. Non sei se compartes ti tamén ese proceso. E insisto, a xente ten a sensación de que cando ti reclamas un proceso de debate dentro da organización e cando en Madrid dicen, neno, cala.
Bueno, pero a cuestión radica nos documentos que aprobamos e como nos construímos. Construímonos como unha maquinaria Sí, electoral que permite que os secretarios xerais poidan nomear e cesar xente. Como reaccionan eles? E a ti que che parece como reaccionan eles? Bueno, eu creo que nunha organización totalmente nova hai que aprender dos erros cometidos. Entendo que é un erro a reacción que houbo ante o que eu propoñía, que simplemente era pois, facer as cousas como Podemos di que hai que facelas, que é precisamente falando, debatindo e decidindo conxuntamente, e por iso, precisamente, no proxecto político organizativo de Decide Galicia, o que plantexamos xa directamente é que pregunta imos facer a Asamblea Cidadá de Podemos pasado este proceso de eleccións de cara a afrontar as futuras eleccións autonómicas. Plantexamos directamente como sería esa consulta, en dous pasos. Primeiramente, consultar a cidadanía, a xente que conforma Podemos Galicia, si queren que analicemos ou non alianzas estratégicas de cara ás eleccións autonómicas e cunha resposta ben clariña, ou sí ou non. A partir de aí, a xente que diga que sí a esa pregunta, nesa mesma consulta terá unha segunda cuestión, que é como queres que analicemos esas alianzas estratégicas? Ben con partidos políticos persistentes a Podemos, ben con candidaturas de Unidade Popular ou ben con candidaturas de Unidade Popular e, sobre todo, tamén cos movementos sociais, con movementos ecolóxicos, con movementos estudantís, sindicais, con calquera tipo de movimento que queira participar dunha verdadeira candidatura de confluencia cara a unha xunta de Galicia. É dicir, que a cidadanía participe de verdad, que se siga empoderando cada vez máis xente. Vas de Pablo Iglesias ou de Íñigo Errejón? Máis de Monedero. Máis de Monedero. Bueno, que hai unha terceira vía logo, porque No, aquí pero- empezan a aparecer vías que estos aparecen No, no pero Orinoco. si me preguntas máis de Pablo Iglesias ou máis de Sí, Errejón, eu digo pero máis de entón hai Monedero. unha terceira vía. Igual que che digo máis de Pepe Mújica, si queres a nivel Xa, bueno, internacional. con Chova, pero claro, sí, efectivamente. Máis de Monedero. Bueno, a ver, imos empezar por aquí, Iván Puentes. Bueno, eu creo que a operación de Breogán Riobó foi, en fin, con todas as diferencias, evidentemente, non, pero foi a particular operación Guernica de Podemos, non? Quero dicir, igual que no contexto da Guerra Civil, Guernica foi un ensaio militar dos alemáns para probar a súa aviación, Breogán Riobó foi a primeira víctima do ensaio do poder absoluto de Pablo Iglesias, non? Recentemente se cargou por decreto e por dedazo ao secretario de organización e en Galicia, bueno, pois creo que foi víctima dunha conspiración absoluta como se fan as conspiracións clásicamente, tampouco, é dicir, convencer a metade máis unha dunha directiva para que dimite e cargarse de paso ao secretario xeral nesa vía, non? E iso que denota? Bueno, creo que denota que en Podemos hai dúas almas, non? Hai un alma da que pode formar, creo, polo que eu coñezo, Breogán Riobó, que se creou e intentou exercer todo isto que Podemos predicaba cara fora dos círculos, a participación, a decisión e a democracia absoluta, e unha dirección estatal de Podemos que creo que nunca tivo na súa mente construir ese tipo de partido, e de feito se garantizou unhos estatutos que permiten ese poder personalísimo do secretario xeral, non? Que na práctica non se exerceu só con Breogán, a partir de aí se empezou a exercer en Galicia, hoxe están en xestoras a metade de agrupacións locais de Galicia, a metade das de España e a propia dirección estatal, entre comillas, non? Unha vez que se cepellaron o secretario de organización. Por lo tanto, bueno, creo que o que está en loita, unha loita de poder dentro da organización, entre que, bueno, pues que se cree unha mensaxe que realmente hoxe está saindo ao descoberto como que non pretendeu construir ese partido que inicialmente decía que quería construir, porque non deixa de ser paradóxico que o partido dos círculos e da participación, a única disculpa que teña para cargarse a un secretario xeral en Galicia, e o recoñecía aquí García Buitrón o día que estivo, era que se atrevese a plantear públicamente que había que pensar sobre que alianzas ou non tecer de cara ás próximas eleccións autonómicas. Iso creo que fan todos os partidos, incluso aqueles que consideran antigos, pasados, tal, decidimos que estrategias nos conveñen en cada momento, non? E que, ademais, como xa dixen en alguna ocasión, que era unha reflexión moi oportuna a que planteaba Breogán, porque a min, sí que desde fora, visto como espectador, que non votei a Podemos, evidentemente, pero, bueno, sí que me sorprendía, non, esa disparidade entre un voto á Marea que non sabería cifrar en porcentaxe, pero que nunha parte importantísima seguro que correspondía pois a electores potenciais de Podemos, con que ao final de 6 diputados tivese 2, máis ou menos, Podemos nese congreso, non? Por lo tanto, bueno, creo que era unha reflexión oportuna e por último creo, e non sei se isto comparte Breogán, que, bueno, aquí o normal e o natural nun partido que está nacendo é intentar consolidar estructura e, polo tanto, Podemos en Galicia o que teria que facer é consolidar estructura galega e crear a Federación Galega ou o segmento galego, como se queira chamar, de Podemos. Eso, por unha parte, sería o lóxico para min, e hai outra vía que eu creo que na que está interesado Pablo Iglesias, que é a de simplemente, por beneficio personal, beneficiarse do vento da marea, independentemente quen construa ese electorado, quen construa ese partido, e a corto plazo que nos dá resultado, e renunciar a crear un Podemos Galicia, non? Fuches víctima dunha loita de poder? Bueno, pero loitas de poder creo que hai nas en todas as casas, Sí, incluso bueno, nas casas pero propias fuches de cada víctima un. desa loita de poder? Bueno, eu creo que o que fun foi
fun vítima dunha manobra que fixeron un grupo de persoas que agora están nunha candidatura en concreto que o día 20 de xaneiro, cando os cambios que eu propoño como secretario xeral son ratificados no órgano que os ten que ratificar, o Consello Cidadán Galego, por maioría absoluta, pois uns días despois deciden dimitir e disolver o órgano. Eso creo que non é respetar a democracia, que é precisamente respetar e acatar as decisións colectivas que se toman nos órganos que teñen que tomalas. A partir de aí, pois coido que, somos unha organización nova e temos que construirnos moito mellor do que estábamos a facer. E non concordo co que comentaba Iván no sentido de que, tanto Pablo Iglesias como Pablo Echenique están nas últimas semanas falando xa de unha maior democracia interna, unha maior participación e medidas como, por exemplo, nós, dende Decide Galicia, plantexábamos coñecer o censo destas eleccións primarias que se estaban facendo en Podemos e de algún xeito que houbera garantías de que ese censo non iba a variarse dentro do propio proceso. Bueno, pois xusto hai un par de días, creo que foi, coñecemos xa o censo, por fin, o número de persoas que conforman parte de Podemos Galicia. E non só iso, sino que hoxe mesmo Pablo Echenique, como novo secretario de Organización Estatal, xa ratificado, pois acaba de dictaminar que neste proceso de primaria sexa o primeiro no que non se pode marcar a lista completa con un só clic, sino que haxa que, de algún xeito, ir escollendo a todas as persoas. Son pequenas cousas que van cambiando e hai moitas máis que cambiar. E a realidade é que tenemos que analizar cales temos que cambiar e cales temos que cambiar canto antes. Así que antes lle dabas o primeiro e aparecían clicados todos, non? Bueno, as listas completas era o que lista tiñan, que te podías directamente marcar toda a candidatura sí, conjuntamente. Que eran os de Pablo Iglesias. Eu alucino co que comentas agora do censo, porque penso que o coñecemento do censo e que non haya variacións unha vez que se abre o procesos congresais é básico, pero en calquer proceso democrático, non só no funcionamento interno dos partidos, que eu penso que ademais é unha obriga, creo que é unha obriga coa lei de partidos e tal, pero bueno, eu penso que a ti pasou o que lle pasou a milleiros ou a millóns de españois que confiaron en Podemos, non? Penso que son moitos os que se sinten agora mesmo enganados porque frente a esa oferta de renovación, frente a esa oferta de frescura, esa oferta incluso participativa, o que se atoparon foi con listas planchas, con conflitos polo tema dos sillóns que podían ocupar, con ese centralismo democrático que despreciaba completamente a opinión que tiñades en algunha comunidade, as purgas, os círculos, eu penso que xa non sabe ninguén onde están, e os que coñecimos, os que coñecíamos algunha persoa que participou nesos círculos, o que nos din é que xa, forma parte da historia, non? E, ademais, agora, encima, sabemos tamén que deste proxecto, por de espontáneo, tiña moi pouco. Era máis unha premeditación e un plan que incluso tivo financiación de países de outros países, co cual, bueno, pois xuntamos todos. Non, porque hoxe estivo isto no Congreso e xa vimos ter aí quería soporte. facer unhas preguntas, aproveitando que estás aquí. Bueno, unhas tampouco media dúcia, Non, son dúas. Vale. Xa que ti és, ou eras, ou sigues sendo, ou non sei como é, o secretario xeral de Podemos, se ti sabes se algunha persoa de Podemos, de Marea, de algunha dese conglomerado da confluencia, cobrou de Venezuela, en concreto, se ti podes confirmar que ningún deputado de En Marea, dos que están agora no Parlamento, cobrou desa fundación con cartos, con recursos de Marea, e logo tamén que me digas se ti pensas que Beiras é o mellor candidato que pode ofrecer a confluencia populista. A ver, bueno, son dúas preguntas concretas. A ver, Brogan, a túa información sobre Podemos é tan profunda como para saber se hai alguén que cobrara de Venezuela? Como de momento non son expertos de Facenda, nin moito menos, pois, bueno, non sabes que foi nas listas do teu partido, non, supoño? Non coñezo... Terás o currículum. Non coñezo a declaración profesional e persoal. Non coñezo as ganancias de cada unha das persoas durante todo o seu traxecto profesional, porque non me adico precisamente a iso, e confío en que hai todos os resortes necesarios para garantir que as cousas se fan como hai que facelas, simplemente. Mais alá diso, pois, seguir falando de Venezuela ou de outro tipo de cuestións. Eu creo que o máis lonxe que cheguei na miña vida de momento foi a París polo norte e a Beiro polo sur. Mais alá diso, non cheguei. Sabes que estes días é interesante. Espera un momento, estes días é interesante. Non, pero hoxe mesmo falouse deste asunto no Parlamento Español, no Congreso dos Deputados, aparecía como consecuencia do comentario que facía na tribuna Albert Rivera, así como para quentar a reunión que van ter mañá, contestaba deste xeito Íñigo Rejón. Mire, yo no sé dónde ha estudiado usted Derecho. Yo he estudiado en Barcelona y en Helsinki. Usted ha dado clases con esa fundación de Venezuela. Es distinto el concepto de derechos humanos.
su concepto de derechos humanos, en donde usted impartía clases y sus compañeros, y el mío es distinto, lo reconozco. El mío es el de las universidades públicas y concertadas de España y el suyo es el de Venezuela e Irán. Es distinto, es un matiz distinto. A ver si es verdad que usted esa defensa de los derechos humanos la hace en todo el mundo. No donde tiene gente que le financia su partido. La alusión tiene que ver con un delito de financiación por un país extranjero. Y quiero recordar... Sí. Y quiero recordar... Señor presidente, quiero exclusivamente recordar que el Tribunal Supremo en 2 ocasiones, en enero de 2015 y en mayo de 2015, ha archivado sendas querellas por lo mismo. Y en febrero de 2016, la Fiscalía del Tribunal Supremo ha recordado que no había caso. Y por tanto, que si alguien tiene necesidad de una cuarta aclaración, lo que debe hacer es ser valiente, acudir a los tribunales y recibir por cuarta vez la misma contestación. Muchas gracias. Bueno, esto es lo que sucede hoy en el Congreso. Es cierto que lo que se está denunciando en estas horas no tiene que ver con una financiación de Podemos, sino con una aportación de 6 millones de euros que en su momento hizo el gobierno de Venezuela a lo que se supone que fue el germen de Podemos, con la intención de promover, bueno, pues la construcción de un espacio de izquierdas aquí. Esto es lo que se está denunciando estos días. ¿A ti te molestaría que esto se confirmara? Hombre, obviamente, creo que a todo el mundo le molestaría que se confirmara cualquier cuestión de ese tipo. Lo que pasa é que estamos bastante tranquilos porque sabemos que non hai nada disto e porque, ademais, temos todo publicado no portal de transparencia. A marxe diso, coido que a xente tamén lle molesta que aínda pois, teñamos casos como os de Bárcenas, como os discos duros de Bárcenas, precisamente, que estean destruídos por un Partido Popular que está imputado, e outro tipo de cuestións que teñen que ver co sistema de corrupción que nos trouxeron os últimos anos. Bueno, Gonzalo preguntaba... Espera, que falta non a Gonzalo. Gonzalo digo que te preguntaba pola posible, estáse falando estes días, mesmo algunhas das persoas vencellados dun xeito ou outro a Marea pronunciáronse a favor desta posibilidade, que Beiras fora candidato á Xunta de Galicia. Sí. Xa sei que me vas a decir que habería que consultalo, pero ti personalmente... No, sí, pero eu sempre intento contestar a todas as preguntas que me fazades todos os medios e polo tanto eu... Bueno, ás veces... No, eu creo que sempre dou a cara e contesto todo o que me preguntades e eu dixen xa outro día e o volvo a repetir, eu creo que non é o momento de Xosé Manuel Beiras. Eso non é contestar, pero... Sí, creo que non é o momento de Xosé Manuel Beiras, creo que hai non moita é o momento, me se dice que non é o momento de falar sobre, que non é o momento de Xosé Manuel Beiras. Creo personalmente que non é o momento de Xosé Manuel Beiras, que Xosé Manuel estivo moitísimos momentos, aportou moitísima política e fixo moito traballo moi importante para que de algún xeito se pudera ir abrindo brecha no bipartidismo en xeral e particularmente no bipartidismo en Galicia e coido que non é o seu momento, que hai que agradecerlle todo o que fixo, porque hai moitas outras persoas que poden aportar. Obviamente, por suposto, ten que haber un proceso de primarias onde se escolla quenes teñen que ser as persoas que configuren esa candidatura á Xunta de Galicia. E eu insisto, e xa o dixen moitas veces, a min gustaríame que fose unha muller con experiencia no tecido asociativo, que as hai, e que estou convencido de que cando chegue o momento darán pasos adiante. E apostas por unha muller como candidata? Noa, vos creo que tamén. Pero temos moitas encanteiras, o sea que podemos variar moito aínda e sorprendervos. Ben, sobre isto último, quero dicir, xa se viu que desde outubro estaba pactado a nivel estatal, con razón unha das candidatas a vosa secretaría de que en Marea era un pacto estatal e non autonómico. Ninguén se cree que a estas alturas non estean pactados os nomes das autonómicas galegas. Vai, outra cousa que mellor a ti non che contaran, pero vaya. A ver, sobre toda esta polémica das cuestións internas, eu creo con sinceridade que é unha mágoa porque ao final contribúe a que a dereita faga unha caricatura sobre a esquerda, pero non deixa de ter algo de xustiza poética, porque ao final hai un dito moi popular que pouco fino por aí dicir na tele, pero de non chuspas para arriba, e un pouco aquí o que pasou foi isto, non? Tanto se vendeu a nova política e prácticas políticas diferentes e ao final estás encarnando o peor do que vos chamades bella política, non? Ainda que eu non comparta esas etiquetas. Pero indo xa máis ao gran, eu o que quería preguntarche, ti, unha das cuestións que están saindo é o de que Podemos ten un peso moi estatal, que non se está deixando decidir desde o marco galego e demais. Eu como nacionalista fai moito que deixei de creer en que España fose irreformable. Para min non comparto as estrategias con organizacións estatais. Entón, ti como secretario xeral, que farías para que
iso non se repetise e Podemos pudese funcionar dunha forma diferente, porque eu, sinceramente, e sen acritude, non creo que iso sexa posible polo que se leva visto. Camiñar precisamente no que comentaba, non? Nunha maior descentralización do que ten que ver coa organización a nivel estatal, somos parte dunha organización que ten implantación estatal, pero que a diferencia do Partido Socialista e do Partido Popular entendemos que ese Estado é plurinacional e, polo tanto, pois, camiñar. Si defendemos cara fora que este Estado é plurinacional, obviamente hai que defender cara dentro que funcionemos dun xeito plurinacional e que, polo tanto, as galegas e os galegos que conformamos Podemos Galicia teñamos a capacidade de decidir sobre todas aquelas cuestións que nos afectan directamente ás galegas e os galegos. E iso é precisamente o que eu propoño con esta candidatura de Decide Galicia e o plasmamos por esa vía. E por iso, de algún xeito, cando dicíamos que tiñamos que decidir conxuntamente como concorrer nunhas eleccións autonómicas, dicímoslo sabendo que temos que ser nós, as galegas e os galegos, como as que decidamos como concorrer. Claro, pero un pouco complicado despois nas decisións políticas prácticas. Por exemplo, un exemplo moi concreto. Tú e eu temos algo en común, para que non digades que non busco as cousas en común, que somos teleoperadores, non? Ti sabes que onte houve unha folga no telemarketing galego convocado por un sindicato nacionalista para reclamar unhas condicións dignas no convenio. Unha folga que a nivel Estado non se consigue, hai unha paralización aí. Entón, claro, chegará un momento, entendo que mellor vos no marco galego defendedes unha cousa, no marco estatal outra. Entón, ao final, na práctica diaria vai acabar colidindo iso. Bueno, a realidade, non ves con un caixón sin salida? A realidade é que Podemos como tal non ten unha labor sindical, sino que eso son precisamente as organizacións sindicais as que a fan, e non sei se sabes, pero precisamente eu pero convenio estatal, porque hai decisións políticas estatais, claro. Precisamente fun delegado sindical. Claro, se non nos interesa entrar no goberno para cambiar o marco de relacións laborais, é outro tema, claro. Precisamente fun delegado sindical durante os 4 anos xusto antes de ser secretario xeral de Podemos Galicia, de feito os primeiros meses seguía sendo secretario, bueno, estaba como secretario xeral e aínda que estaba como delegado sindical, porque ainda seguía traballando na empresa, agora estou de excedencia, pero, bueno, obviamente, o que ten que ver cos traballadoras e traballadores galegos e nomeadamente co telemarketing, que ademais, mira, isto mo regalaron os meus compañeiros xa de paso o ensino cando collín a excedencia. Pois, bueno, o que ten que ver con todo o que sexan os traballadores e traballadoras galegas tense que poder decidir dende aquí, poder facer presión dende aquí. A ver, unha cuestión que hoxe aconteceu no Congreso dos Deputados e que, bueno, ten que ver cas cousas que se están falando nos últimos tempos do papel que está xogando en Marea dentro de Podemos, dentro do grupo parlamentario de Podemos, no que, como todos sabemos, está incrustado. Hoxe, como saben, por fin, o presidente do Goberno en funcións decidiu comparecer para explicar a política que está apoiando o Goberno de España en relación cos refuxiados. Así que cada un tiña un turno para falar e había o turno de tempo correspondente para Podemos, para o grupo de Podemos. En teoría, eles repartiron ese tempo. Había unha parte que iba a ser ocupada por Pablo Iglesias, a continuación iba a falar Xavier Domènech e, en teoría, en terceiro lugar, tiña que falar Alexandra Fernández. Que aconteceu finalmente? Que non houbo tempo para Alexandra Fernández. Inicialmente pensaron que Iglesias e Domènech esgotaron ese tempo. Finalmente o que acontecera é que dende o grupo parlamentario de Podemos non se advertira que Alexandra Fernández tiña a pretensión de deixar clara a postura concreta de Marea en relación con este asunto. Eu non sei se credes, Breogán, pregúntoche despois tamén a ti e a vos, se credes que isto é unha anécdota, que se suma, por certo, a ausencia absoluta de Galicia naquel famoso documento que presenta Podemos en primeiro término, e un xesto que hoxe comentábamos na redacción, cando Alexandra Fernández sube á tribuna do Congreso dos Deputados, cando foi ese pleno de investidura fallido, cando abandona, previamente Domènech había sido ubicado nos morros por parte de Pablo Iglesias, cando Alexandra Fernández abandona a tribuna, pasa diante de Pablo Iglesias e nen siquiera recibe unha mirada de complicidade. Estamos falando de anécdotas ou estamos falando de algo máis serio, Breogán? Bueno, supoño que serán anécdotas, pero iso quen o saberá mellor serán as deputadas e os deputados de Marea e os deputados e deputados de Podemos. Pero, en todo caso, o que amosa é que hai que ter mecanismos que garantan que a coordinación é moito mellor da que está sendo. Iso está claro. Problemas de coordinación solo, despois vou contigo, non? Eu penso que nin grupo, nin bicos, nin intervención, ao final foi unha gran operación para apropiarse dese espacio que tiña o nacionalismo histórico en Galicia e ao final o que está é completamente enmudecido todos os que falaban precisamente de ir a levar a voz de Galicia para lá. Eu penso que ademais é enmudecidos non só nas intervencións, sino tamén na toma de decisións que está a ter o grupo de Podemos, o grupo de Podemos na Cámara, non? Pero, bueno,
volvendo de antes, eu penso que polo que No, pero insiste, que espera, censurabas o espera o un de segundo, Venezuela. non aproveitemos, porque quero saber No, que- a opinión do resto dos compañeros en relación con este asunto que os aconteceu, que Alexandra Fernández quedou sin tempo como consecuencia de que non se decataran de que había unha terceira persoa que tiña pretensión de falar. Iván. Eu creo que totalmente premeditado. Podería ser unha anécdota se aconteces un día, pero que é a enésima vez que acontece, e vou tres exemplos nada máis. Primeiro, a fórmula que se elixe para concorrer ás eleccións, que hoxe creo que xa ninguén lle cabe ninguna dúbida que foi moi diseñada e planificada por Pablo Iglesias e a dirección de Podemos para sabendo que eso non permitiría en Marea ter grupo parlamentario posteriormente e reforzando así o liderado de Pablo Iglesias dun grupo de 69 diputados e non de 50 ou 40 e pico que serían sin as confluencias, non? En segundo lugar, no debate de investidura, se recordades, xa aconteceu non só do Vico, que foi a anécdota, non? Pero aconteceu o mesmo cos tempos, e o que pasa que Pachi López foi extremadamente xeneroso e lle deu a Alexandra Fernández un tempo extra que xa agotaran entre Pablo Iglesias e Domenech o tempo que lle correspondía, digamos, a ese grupo parlamentario, non? E volve a acontecer agora novamente, e se suma a efectivamente, a escenificación maior da falta de voz propia de Galicia e particularmente de Marea dentro do grupo de Podemos, cando se pasa ese documento político, por exemplo, ao Partido Socialista para negociar e non hai unha sola medida de Galicia. As únicas medidas de Galicia que hai na mesa cando se sentan Podemos e o Partido Socialista son as que aporta o PSDG que lle pasa a Marea. Vamos comentar despois casi para rematar que hoxe levouse o Congreso unha medida concreta, que esta sí foi levada expresamente pola Marea e que ten que ver, por certo, ca túa cidade de adopción, ahora que eres concelleiro. Noa. Isto é fascinante, porque agora de repente PP e PSOE son os máis nacionalistas do país. Eu estou realmente confundida. Digamos que o roce fai a veces o cariño. E un xa acostúmase a ter ese nacionalismo aburridos de civilizado, falar non de aquí Ence, al que va a lado. despechar todas as portas giratorias, non? Xa temos así... Entón, a ver, indo Mira, outro tema, máis alá dos erros puntuais que poida haber, aí tamén están en xogo os riscos de pactar con forzas estatais, algúns xa advertimos sobre iso, eu non vou facer sangue niso. Eu o que si digo é que haberá que ver co tempo, non? Porque co tempo haberá iniciativas políticas, moitas que propoñeremos nós desde o Bloque Nacionalista Galego, ainda que non teñamos representación, e que poderán demostrar se realmente en Marea ten capacidade de autonomía, como din, e se así é, será benvida polo pobo galego, e poderemos ver que se Podemos quita a carauta ou non, e se demostra que hai ese respecto cara as iniciativas que se presenten desde aquí, e se vai ter repartos desiguais ou non, porque ti tamén esqueciches antes cando falabas do Naval, recordar tamén algunha actuación errática de Esquerda Unida que agora fai parte dese espazo político. Entón, cada un falará polos seus feitos. Bueno, pois non? déixame porque como Iso sí, decía... espero que o de morrer con Pablo Iglesias non fose parte do pacto, porque xa era o que nos faltaba. Bueno, pois decía que hoxe chegou o o Congreso dos Deputados a través precisamente da Marea nunha moción que foi aprobada tamén polo Partido Socialista, bueno, pois a decisión de cancelar esa prórroga que o goberno de Mariano Rajoy en funcións decidía conceder a Pastera Ence. Este foi o momento no que Pedro Sánchez, isto aprobouse nunha comisión, pero no pleno do Congreso Pedro Sánchez, supoño que previamente pactado ca Marea, bueno, pois facía esta mención expresa á situación de Ence. Señor Rajoy, en funciones usted, como gobierno, ha gastado 3.500 millones de euros. En funciones ha otorgado, por ejemplo, a una industria papelera una polémica prórroga de nada menos que de 60 años. Es decir, ha condicionado a 15 futuros gobiernos hipotéticos que tuvieran otra opinión. Y, sin embargo, ha pretendido usted hacernos creer que tales decisiones representan trámites burocráticos sin importancia. Bueno, Ence, Iván. Primeiro, a proposta que hoxe se debatiu no Congreso é unha proposta asinada por Marea, enmendada polo Partido Socialista. Enmendada que quere decir? Mellorada, queres Mellorada, decir obviamente, neste caso. claro, sí, no, e neste caso, ademais, moi mellorada en términos xurídicos e en términos técnicos, non? Porque a emenda de Marea o que pretendía inicialmente era, decía directamente, derogar a lei de costas sen que se resolvese un trámite previo que o de facer outra lei de costas que permita derogar a actual e non quedar directamente sen legislación na costa. Pero, en todo caso, a referencia que fai Pedro Sánchez na súa intervención é unha referencia que xurde do propio Partido Socialista, concretamente un diputado que é Guillermo Meijón, que é diputado por Pontevedra e que é quen defendeu e que impactou ese tema coa Marea, e, en segundo lugar, o tema Ence, quen o pon na mesa de negociación é o documento, insisto, do PSDG, que é o que fai referencia a ese asunto que se negocia con Podemos. Que demostra o que hoxe se debatiu no Congreso? Para min, dúas cousas. Primeiro, o compromiso claro e firme do Partido Socialista e da maioría de esquerdas do Congreso dos Deputados de, efectivamente, revisar esa concesión que lle fixo o goberno en funcións de Mariano Rajoy
Rajoy e sacar a Ence da ría de Pontevedra, e en segundo lugar demostra algo que vai máis aló de Ence, que é a necesidade de que efectivamente o Congreso dos Deputados poda facer unha labor de control sobre un goberno que está en funcións, pero que en funcións permítese adoptar decisións de tanta trascendencia como esa prórroga de 60 anos a Ence en Bueno, en cualquier caso, tampouco ten nestes momentos moito percorrido esa iniciativa. Tena igual que se houbera un goberno. Bueno, tena exactamente igual que se houbera un goberno, porque basicamente porque a decisión do Consello de Ministros ten que ver cunha reforma da Lei de Costas tamén. Claro, pero efectivamente digo, a decisión do do Congreso ten exactamente o mesmo valor que se o goberno non estivera en funcións, porque a concesión ou non da prórroga é competencia do goberno, non do Congreso dos Deputados. Ahora, claro, sí que exenta un precedente o Congreso dos Deputados que insta ao futuro goberno, que debería ser un goberno de esquerdas, para que revoque esa concesión. Onte aquí nesta mesma mesa, Alfonso Rueda insistía, dentro do Partido Popular, que eles tiveran preferido que esa prórroga fora concedida por un goberno que non estivera en funcións. Foi exactamente o que dixo, como por outra parte dixeron despois desta extraña concesión moitos dos representantes do PPDG. Temos 30 segundos para este asunto, Gonzalo. Non, eu o que entendo é que aquí o Partido Socialista, en vez de ofrecer un goberno serio e estable para España, para os cidadáns, o que está a ofrecer son un obstruccionismo parlamentario, está a xerar confusión, se o goberno que diga claramente se o goberno ten capacidade para exercer funcións ou non o ten, sí que comparece, porque eu, se non me equivoco, compareceu o presidente do goberno. Mañá vai comparecer o ministro de Facenda, creo que vai comparecer tamén o ministro de Economía, e isto. Outra cousa é que o que non fagan os ministros é colaborar na campaña do obstruccionismo electoralista, porque sabe que o Partido Socialista todo o que está a facer agora non vai a conducir a Constitución, é simplemente democracia, non vai a constituir, asumir que o poder legislativo controla o executivo. Non é verdade, cando un fala de democracia, o primeiro que ten que facer cando un fala de democracia é aplicar o que di para un mesmo. Primeiro, non houbo control ao goberno cando estuvo Andalucía en funcións, a comunidade que é tan grande como Portugal, unha comunidade que representa o 20 e pico % da poboación e do tamaño de España, e non hubo eso. Tampouco hubo en Cataluña, que agotou o tempo para configurar un goberno, e non hubo absolutamente ninguna soa medida disso. Entón, cando un fala de democracia, o primeiro que debe facer é aplicala e ser coherente. En calquer caso, dentro dunha estrategia electoral, porque sabe que vai haber eleccións. Sabes algunha decisión do goberno de Cataluña e de Andalucía que fose máis aló do que significaría darlle trámite a asuntos? Bueno, de Cataluña do Partido Popular, sí. Estás enganando. Primeiro, o marxen de que eu poda preferir que fora ou non fora aprobada esta prórroga é un trámite administrativo a unha solicitude de como consecuencia dunha reforma da lei. Como consecuencia dunha reforma da lei feita polo Partido Popular que habilitou ese trámite unha administrativo. reforma democrática aprobada por unha maioría de deputados. Sí, evidentemente, claro. Tan legítimos como os que agora na campaña electoral están a intentar facer democrática, sí, con exconselleiros do Partido Popular de Galicia sentados no Consello de Administración de Ence. Bueno, pues, mira, se é difícil falar, imagínate escoitar. Moitísimo máis difícil aínda. Non, simplemente non, Gonzalo, xa. Quería decir, a propósito deste asunto, hai unha novidade máis que ten que ver con estes tempos tan novidosos en tantas cousas, que, hoxe confirmouse que se vai demandar o Partido Popular precisamente por non dar explicacións, que estaba mirando para onde non debía, decía, por non dar explicacións no Congreso dos Deputados. Toda a oposición votou a favor dunha circunstancia que non se tivera producido nunca nestes anos que levamos de democracia dende que voltou. Isto está sucedendo, aprobouse hoxe. Noa, e despois ti, Breogán. Ben, a mí me parece ben, igual que me parece ben que se tean pasos para que Ence vaya fora da ría, que quero recordar tamén que esa é unha reivindicación que é froito do pobo galego, igual que é propiedade do pobo galego esa ría, da igual que a emenda en concreto, sexa do PSOE, de Marea ou de quen, unha reivindicación histórica na que tamén o nacionalismo participou. Pero cal é a cuestión de fondo? Que o goberno do Estado está paralizado, entón eu xa directamente non sei se propoñer que alguén que traballe nunha gardería vai a asesoralos para ver se poñen de acordo ou non, e que as decisións que se tomen sexan efectivas e poidan camiñar ou verdadeiramente cara a un cambio de políticas ou verdadeiramente para que socialmente nos teñamos que rearmar para protexernos do outro goberno do Partido Popular. Breogán?
creo que foron os 30 segundos máis longos da miña vida. Cando dicías Sí, esto, cando digo, dame un titular tamén, está 5 minutos, mas de que titulares, habría que poner nos periódicos se fixéramos caso. En todo caso, eu creo que hai que dar pasos para que Ence saia da ría, hai que dar pasos para que a ría sexa de volta á ciudadanía de Pontevedra e da contorna de Pontevedra en xeral, e o que sí que me parece de algún xeito, non sei, absurdo e lóxico é que Gonzalo intente comparar con cousas que se fan mal noutros sitios e diga, como fixeron mal, pois está ben que nos fagamos mal isto agora. Non te me embales. A realidade é que haberá que facer as cousas ben, independentemente de que se fagan noutros sitios, e polo tanto creo que o goberno en funcións e o presidente en funcións tiña que ter feito isto moito antes, non só agora, sino que tiña que estar facendo isto en hai moito tempo xa, porque a ciudadanía o que quere que se poida controlar a función do Pero non ten ningún goberno. interés en Ence, o Partido Popular somos nós que somos os Breogán, desconfiados. si non eres elexido, si non eres reelexido secretario xeral, seguirás en Podemos? Home, pois claro que sí, o proxecto sigue sendo no que eu creo a día de hoxe e, polo tanto, seguirei botando unha man en todo o que sexa necesario. Sí, comprométeste a isto. Claro que sí. Si gaña a candidatura da que forma parte xente que presentou a súa dimisión, renunciou a estar traballando contigo, estarías cómodo aí tamén. O que pasa é que a realidade é que eu teño palabra. A min, cando me convidaches a vir a este programa para facer un debate, dixen que sí sin pensalo, outras persoas dixeron que sí, despois dixeron que non, igual que noutros medios de comunicación. Dixeron que sí primeiro aquí que en ningún sitio, despois dixeron que non iban a ir a ningún sitio. Xa non só iso, sino que incluso hoxe mesmo viña de Bayona dun debate que organizaba o Círculo de Bayona e falabades antes dos círculos, e nos últimos 3 meses houve 4 círculos novos en toda Galicia, e xusto esta semana acaba de constituirse un círculo novo na cidade da Coruña, e xa van 3, e a realidade é esa, que eu son unha persoa de palabra e, polo tanto, pois, obviamente que sí. Bueno, con nós, desde logo, teño que decir que sí, quedas en vir e apareces, efectivamente. Imos ao plato de informativos. Uxía Rodríguez vai contar cousas así de interesantes. Efectivamente, como cada año, ha vuelto a pasar otra vez el colapso de la web de la agencia tributaria, que ya es un fenómeno que vivimos cada arranque de campaña de la renta. Avalancha de visitas para solicitar información y el borrador de la declaración. Y es que a las 9:22 de la mañana los servidores ya estaban saturados. Lo anunciaban así a través de un tuit para pedir a los usuarios que lo intentasen más tarde. El nuevo sistema también permite hacerlo a través del móvil, pero también iba a trompicones. Y es que este año estrenan Renta Web, concebido en un principio para facilitar la presentación de la declaración de manera online. Debido a todos los problemas, hasta las 7 de esta tarde se habían recibido 124.000 declaraciones, un 60% menos que en el mismo tiempo del año pasado. De todos modos, tranquilos, porque hay tiempo. El plazo no termina hasta el 30 de junio. La alcaldesa de Teruel robó fondos públicos aprovechando que la ciudad no existe. Supongo que no hace falta aclarar que el titular no es real, o más bien sí que es real, pero claramente es una broma. Forma parte de una de las informaciones publicadas en las últimas horas por el diario satírico El Mundo Today. Pero el caso es que al ayuntamiento de la localidad no le ha hecho ninguna gracia. Es más, amenazan con emprender acciones legales y penales en defensa, dicen, del derecho constitucional al honor. Piden al diario que suprima o modifique su artículo. Tragedias como la que viven cada día los refugiados hacinados en Idomeni pasan de largo precisamente muchas veces porque las creemos demasiado lejanas. Eso sí, a Mariano Rajoy la realidad le ha llegado por correo a la puerta de su misma casa. Esta que ven es Ala, una niña siria de 5 años atrapada en la frontera entre Macedonia y Grecia, como ella y otros 4.000 menores más. Rajoy posiblemente no se olvide ya de su nombre porque Save the Children le ha enviado este par de zapatos suyos a la Moncloa, a su despacho. Tras huir de Siria, le cuentan, y cruzar el mar en un bote, Ala, dicen, ya no necesita esos zapatos. Dejarán de ser delincuentes y pasarán a ser consideradas víctimas. Francia adopta un cambio radical en su legislación sobre la prostitución. No ha sido fácil dar este paso. La ley impulsada por los socialistas ha tardado más de 2 años y medio en aprobarse. Inspirada en el modelo sueco, todos aquellos que sean pillados comprando actos sexuales pagarán una multa de 1.500 euros, hasta 4.000 si son reincidentes. No se descarta que tengan que hacer además trabajos sociales.
y penalizará a los Y clientes. Gucci vuelve a protagonizar titulares, no precisamente por la calidad de sus diseños, sino por la extrema delgadez, otra vez, de sus modelos. Esta foto ha llevado a la Autoridad de Estándares de Publicidad británica a prohibir la difusión del anuncio. Tildan de enfermiza esa delgadez de su protagonista. La campaña arrancó ya en diciembre y es ahora cuando la califican de irresponsable. No solo por las medidas de la chica, dicen, sino también por su maquillaje, que aún así aumenta más de macramás su aspecto. La firma italiana ya se ha defendido, que dice pues que el anuncio va dirigido a un público sofisticado y que sus modelos son seleccionadas con mucha seriedad. Y terminamos repaso con uno de los vídeos virales del momento, el artificiero con ideas de bombero. Nos situamos en los días posteriores a los atentados de Bruselas. Un sospechoso fue abatido en una estación de tren dejando una mochila tirada en las vías. Es entonces cuando entra en escena este protagonista, nuestro artificiero. Se acerca al paquete y lo primero que hace es apoyarla en la acera, como si tal cosa. Comienza a registrarla, así como ven, sin el más mínimo cuidado. Pero entonces encuentra algo que le asusta. ¿Qué hace? Pues lo arroja al suelo y sale como puede, corriendo para protegerse. Se tira en plan chalandel. Menos mal que no explotó nada. Este vídeo ya está haciendo que muchos profesionales se lleven las manos a la cabeza. La verdad es que nos hemos echado unas buenas risas en redacción con este artificiero. Tú os habéis comprobado que esto es de verdad y no es como lo del koala de Ordes. Es de verdad, es de verdad. Es de verdad. Bueno, en fin, pues nada, nos quedamos con esa imagen porque realmente no me extraña que os echarais unas risas porque es para reírse, como les garantizo que se van a reír, por cierto, con todas esas teorías que se están elaborando en estas horas en torno a la siesta. Saben que Rajoy prometió el otro día que cuando él vuelva a gobernar, si es que lo hace, la jornada laboral acabará a las 6 de la tarde, así por decreto. Como consecuencia de eso, toda Europa está hablando de la siesta española. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. Lo anunció Rajoy en una comparecencia en la que Moreno Bonilla hacía contorsionismo para que nadie supiese lo que estaba contando a alguien por teléfono. Era extraño y desconcertante. Era como si pensase que a alguien le interesaba. Y fue entonces cuando el presidente dijo: vamos a consensuar un acuerdo para lograr una jornada laboral que con carácter general finalice a las 18 horas, todos los días. Y empezaron a surgir los titulares de medio mundo y todos en la misma línea, queriendo ir ahí a hacer daño con la siesta y tal. ¡Idiosillos! ¿A qué viene esta manía? Pues bien, nos hemos querido poner en la piel de cualquier extranjero que un buen día, ávido de información rigurosa, enciende la tele o busca desde su ordenador Spain, que significa España, siesta, que significa siesta, y Rajoy, que significa Rajoy. Desde Múnich, Londres, Viena o Washington, y se encuentra con esta tertulia dirigida por nuestro desde hoy íntimo amigo y probable futuro premio Pulitzer, Elliot Hill. Could Spain be saying adios to the siesta? For decades, many Spaniards have taken a long midday siesta, sometimes lasting up to 3 hours. Y uno se mosquea, no solo porque los españoles se tiren 3 horacas de siesta, lo habitual, vamos. Te cabreas por el hecho de que a veces no consiguen llegar ni siquiera a su casa y se ponen a dormir en el curro, delante del ordenador mismamente, porque los pics son así. It's part of the cultural fabric. Desde luego. Y por suerte estaba también Lisette. So Lisette, otra gran experta en cultura española, que mientras en las pantallas seguían apareciendo típicas estampas rutinarias de nuestra España, por ejemplo, esta mujer vestida de Boy Scout aparentemente sedada y apoyada contra un árbol, inteligentemente matizaba. I do want to just clarify is that even though they're taking this 3-hour siesta, it doesn't mean that they're like just hanging out for the rest of the day. A lot of times after the 3-hour siesta, they go back and they work. Qué justo y ecuánime siempre Lisette, diciendo que, a veces, cuando le sale un poco de los después de su siesta de 3 horas, vuelven al trabajo. A Elliot no le quedó más remedio que asentir ante tal cascada de información. Perhaps they're maybe working a little slow, more relaxed, like less punctual, meetings are longer. Hay que entender a los españoles, gente primitiva. Lo van a flipar al descubrir lo que es la vida de verdad. Cuando por fin dejen de estar todo el día durmiendo la siesta en bancos al fresco, vestidos de Sanfermines. Háganle caso a otro reconocido y gran experto. Come on, a weekday nap? We should be so lucky. Dan Morfitt, que aporta nuevos datos en su propia tertulia de internet. Now, the move would supposedly help raise the quality of life, raise the low birth rate,
increase productivity and possibly reduce marriage breakdowns. Pues es que son todo ventajas. Hay que ir preparándose para nuevos documentos de rigor en este ámbito. Historically, the siesta allowed the country's largely agricultural workers to avoid the searing midday heat. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Old Teach Building. ¡Off the record! Hay que ver qué curiosidad les provoca hacia el norte de los Pirineos esto de la siesta. Yo creo que piensan que hacemos alguna cosa extraña mientras dormimos la siesta. En fin, voy a rematar, pero quería prácticamente un pronóstico de sí ou non. Credes que vai a haber acordo de goberno? Vai a esa reunión entre Podemos, Ciudadanos e Partido Socialista? Non. Pronóstico? Non, é máis fácil facer oposición que gobernar. Eleccións, repetición de eleccións pronósticas. Breogán? Está complicada a cousa. Eu agardo que sí, pero está complicada. Pero albiscas mellor, o sea, máis probable as eleccións? Home, sí, estamos bastante máis cerca das eleccións que dun goberno, pero agardo que pode haber un goberno finalmente. Gonzalo? Eu penso que non vai haber goberno tripartito nin nada parecido, e penso que deben ser un pouco máis honrados cos cidadáns, e se realmente non pensan constituir un goberno, convocar eleccións e permitir que tal, porque isto penso que xa empeza a ser... Bueno, que digan claramente que non vai a facelo e que se poda facer o procedimento adecuado. Bueno, Pablo Iglesias dixo esta semana unha frase reveladora do seu xeito xa non de entender este momento, sino de entender a política, que dixo algo así como gobernar significa ceder e en boa medida defraudar expectativas, non? Bueno, por lo tanto, facendo unha loa a renunciar ao goberno e a anquilosarse nunha postura de oposición, non? A pesar diso, eu creo que sí vai haber goberno e que, por lo tanto... Pero eso non é un desexo, é unha convicción. No, eu creo que sí, unha convicción. Eu creo que vai haber goberno e que será, bueno, pues probablemente no último momento cando se decida incluso a súa composición, pero que vai haber goberno. Non creo que tripartito, pero sí bipartito. Pero con quen? Esa é a gran cuestión, claro. A ver, claro. Eu creo que as dúas posturas en este momento son factibles. Depende como se desenvolvan as negociacións a partir de mañá, pero creo que non vai haber eleccións e creo que vai haber goberno. A única incógnita que teño é si con Ciudadanos coa abstención de Podemos na oposición ou con Podemos coa abstención de Ciudadanos na oposición. Bueno, Ti a quen prefires? Eu prefiro a Podemos. Eu tiña clara a resposta. Bueno, pois apuntamos aquí e cando sexa a cousa veremos quen ten máis capacidade de uliscar o que vai pasar no futuro. Noa, Breogán, Gonzalo, Iván, moitísimas grazas aos 4, nomeadamente a Breogán, efectivamente, por cumplir e por chegar cando chamamos. Graciñas, de verdade. Regresamos mañá a partir das 10 da noite. Sexan felices.